de novo un placer para mí como presidenta da Deputación de Pontevedra firmar un novo convenio do proxecto Reacción a Pontevedra, un investimento extraordinario para desenvolver durante o ano 22. A alcaldesa de Oia, Cristina Correa Pombal, e o seu goberno teñen decidido a actuación que van a realizar e o acondicionamento da Praza do Campo en Burgueira. Ten un financiamento de cerca de 268.000 euros. A Deputación aporta unha inversión similar ao 90% do Plan Concellos, polo tanto, imos a aportar 241.000 euros e o Concello de Oia cerca de 27.000. Quería agradecer a posibilidade de haber participado nestes fondos que saíron do REACPON, onde pues, para o Concello de Oia supoñen unha importante oportunidade porque vamos a poder transformar un espacio que a día de hoxe pues está morto. Entonces, dentro deste marco do REACPON, desta oportunidade, pues, optamos por facer unha transformación tanto da praza como do seu entorno. Entonces, nesa línea, pues, tamén está previsto dentro do Plan Concellos a adquisición dunha parcela que uniría a praza coa igrexa de San Pedro de Burgueira e nesa liña do que se pretende é ir avanzando na mobilidade, ir gañando de terreno peonil. Crear esos espacios onde a xente poida desfrutar todavía fai máis atractivo aquilo que nos regalou a natureza, que dende logo en todo ese espacio onde está hoy o regalo foi ben fermoso, non?